o vosso pai, polo xeito de roncar que ten. Que miras, Jamie? Nada, mamá. Estaba a pensar no bo aspecto que tes. Iso mesmo foi o que lle dixen eu. Sí, e tes toda a razón sobre os ronquidos de papá. É tremendo. Eu tamén os escoitei. O Mouro! Coñezo ben a súa trompeta. Se os meus ronquidos fan que lembres a Shakespeare, baste foder, porque eu seguirei roncando de boa gana. Veña, James, non te piques. Sí, papá, por Deus, aínda nin rematamos de almorzar e xa estamos con estes. Esquezámolo. Sí, esquezámolo todo e non enfrontemos nada. É a filosofía que mellor lle cae o que non ten a máis mínima ambición. Nin que te regreses esta mañá, co pé esquerdo.